Os datos aportados por Portos de Galicia supoñen un incremento de preto dun 40% con respecto ao ano pasado e sitúan ao Porto Muradán como líder das instalacións náutico-recreativas en recepción de embarcacións. Ademais, os atractivos turísticos que Muros ofrece por si só tamén teñen contribuído a estas boas cifras outras iniciativas globais que tiveron a este porto na súa ruta. É o caso, por exemplo, da travesía Navega el Camino, onde máis de 100 persoas que realizaron parte do Camiño de Santiago por mar recalaron en Muros. Recibimos os participantes desta travesía Navega el Camino, que aquí chegaron a Muros unhas 20-22 embarcacións de 32 que saíron de Hondarribia, que fixeron o Camiño de Santiago a vela por mar, atracaron aquí en Muros e logo foron a facer os últimos kilómetros a pé dende o Monte de Gozo ata a Catedral, onde lles deron a Compostelana. Foi un evento importante porque trouxo a Muros máis de 100 persoas que viñan facendo o camiño e que moitas delas se quedaron en Muros uns días, algunhas incluso están pensando en deixar a súa embarcación todo o ano no porto deportivo que temos en Muros. O éxito desta iniciativa pon de relevancia novamente a necesidade de oficializar o camiño inglés de Muros a Santiago, que os concellos da comarca levan tempo reclamando polo seu papel histórico como porto de Compostela. Nos deu a posibilidade tamén de visibilizar ese proxecto importantísimo que temos en Muros, e non só en Muros, en todos os concellos que van de Muros a Santiago, ese proxecto tan interesante que é o Camiño inglés de Muros a Santiago, que estamos pelexando por oficializar, non? Ese camiño do que hai vestixios e do que se está recabando documentación para conseguir que se vexa oficializado este camiño, porque a verdade é que sería máis que interesante e moi beneficioso para Muros poder facer parte do camiño por mar, atracar en Muros e logo poder continuar o camiño xa dende o propio Muros por terra ata Santiago. Os bons datos por mar tradúcense tamén en terra, xa que as visitas rexistradas na Oficina de Turismo durante o mes de xullo duplican as do pasado ano, e semella que agosto vai pechar na mesma liña. Compre lembrar ademais que o Concello oferta durante todo o ano 4 visitas guiadas, o casco histórico, o Muiño de Mareas, os petroglifos e a Monte Louro e a Lagoa de Louro.